O presidente da Deputación da Coruña desprazábase esta mañá ata o Concello de Lousame, na que foi a súa primeira visita oficial dende que Esteban Ares accedeu á alcaldía. Alí, ambos os dous mandatarios oficializaron o convenio polo que se acometerá a renovación do campo de fútbol de Cabanetán. O ente provincial achegará o 80% dos 204.000 euros que custará a execución do proxecto, mentres que a contía restante, próxima aos 40.000, sairá das arcas municipais. Hoxe firmamos o convenio ca Diputación para que nos aporte o 80% do financiamento do que vai ser a renovación do céspede artificial do campo de Cabanetán, que era unha demanda xa que viñan reclamando tanto os usuarios como o equipo de fútbol dese campo, porque necesitaba unha renovación. Evidentemente é unha cuantía moi importante para un concello pequeno, que renovar un campo, un céspede artificial para nós con fondos propios é inasumible. Entonces agradecer neste caso á Diputación ese 80% que nos vai aportar e que nos permite, digamos, seguir mantendo ese servicio, esa práctica deportiva e que se fai nese campo. Esta chega provincial súmase aos numerosos investimentos que ten feito a Deputación no Concello de Lousame dende o ano 2016, que en total ascenden a uns 13 millóns de euros entre as distintas liñas de axudas e plans provinciais. En Lousame levamos investido 13 millóns de euros dende o ano 2016 entre todas as liñas da Deputación. En canto ao que ten que ver co plan único que afronta habitualmente este tipo de inversións, falamos de casi 8 millóns de euros. En este caso un convenio que acabamos de asinar o alcalde Maiseu, que é extraordinario, é dicir, vai a maiores da financiación ordinaria da Deputación hacia Lousame. Precisamente unha desas actuacións foi a mellora acometida na estrada de Pousada a Carantoña, que supuxo un investimento de máis de 50.000 euros con cargo ao plan único. O presidente provincial desplazouse ata a zona para comprobar o resultado da actuación.